3:25 da tarde aquí nos Estados Unidos, en Jackson, Tennessee. 6 horas máis en Vigo. A estas horas imagino que a cidade estará a berrar, a celebrar cunha ledicia impresionante despois dese partido. Realmente, dende o meu punto de vista, se pode haber un partido perfecto, foi este partido do Celta fronte ao Olympique de Lyon, fora da casa, en Lyon, xogándose absolutamente todo. Bueno, o fútbol ten estas cousas que eu non agardaba, pero o Celta pode xogar deste xeito, o Celta pode dar, non vou dicir simplemente a sorpresa, senón un verdadeiro baño futbolístico. O Lyon, que sí, algúns dirán que o Lyon tiña un menos, pero, home, sobre o papel, o Lyon é moito mellor equipo que o Celta, e o Celta hoxe realmente domeou o Lyon, tivo o balón, xogou cunha intelixencia impresionante, ledicia absolutamente total no celtismo, no Bar Celeste. Bueno, pois hoxe só toca pois chamar a algún convidado. Teño un que está xa preparado ao outro lado da liña cibernética para entrar en directo dende o sur de Suecia para celebrar e para comentar este partido, como di Rubén Lomba, historia do fútbol europeo, e vai a partido do Celta 0-2, 0-2 a Lyon. Magnifique, que dirían os franceses, e teñen que dicilo porque o Celta dende logo xogou dun xeito magnifique. Non si, Joaquín, que tal? El Cumbias, Joaquín, como vai todo? Apenas boas noites a todo o mundo. Día moi especial polo xeito, polo rival, polo desplazamento, polo equipo, polos canteiráns, por todo. 0-2 en Lyon, entón. 0-2. E o peor do partido foi a arbitraxe. É que, bueno, xa falaremos disso, non? Pero agora toca celebrar. É increíble o deste equipo. O de Claudio está superando calquera expectativa, non ten límites, non ten barreiras, está permitindo soñar a afección. 3.000 celtistas desplazados en Lyon, un xoves, excepto que bueno, antes dun festivo e tal, pero impresionante afición, impresionante equipo, impresionante proxecto, día emotivo, día de berros, día de incluso de vaguas. Sí, que orgullo, que identificación, que orgullo sento por este equipo, a verdade. Que partidazo fixo en Lyon, e como merecía o proxecto seguir vivo en Europa, e seguir soñando, superar, porque da igual o que pasa a partir de agora. Esta noite de hoxe foi un agasallo para todos. Absolutamente, Joaquín. Bueno, aí está Paco Alba, que di enhorabuena celtistas dende o sur de España. Un fuerte abrazo, Paco. Muchísimas gracias por estar ahí al otro lado de todos estos años y por haberte hecho celtista con nosotros, y un abrazo para Benalmádena y para toda Málaga. Tamén está preparado en Madrid o noso amigo Martín González. Que tal, Martín? Boas, que tal? Non diría preparado, non diría preparado porque nin sabía que se facía en misión, pero contentísimo de non adicarme a esa aposta porque traugueime completamente na miña porra. Moi contento como a vos, rapaces. A verdade é que pareceume unha exhibición, sobre todo de Javi Rueda e de Huguito Álvarez, increíble. O plantexamento de Claudio funcionou, incluso antes da vermella e da outra vermella que non pitaron, que arredemo. E comimos atostado completamente ao equipo francés, sinceramente. Vin un equipo que sabía o que xogar, que non estivo a velas vir nin a especular. Non sei, moi orgulloso. Claudio pareceme un adestrador de talla mundial. Xa o sabíamos, os que seguimos a actualidade do Celta dende fai tempo, a verdade, pero o está demostrando en escenarios cada vez máis grandes, merecidamente este paso a cuartos de final contra vento e marea, como sabemos dicir. Non sei como bichedes o Celta,
ou dende a emoción, simplemente non sei ni como analizar isto, pero É difícil en Quente, é moi difícil en Quente. Gustoume como contemporizou os tempos o Celta, verdade? Vi moi ben con cabeza fría a Radu, a Sotelo cando entrou, gustoume como se plantou no céspede, vecino mellor que a Naída, que non tivo moito tempo de adaptarse a dinámica do equipo, e non sei, é que a verdade vou estar ao 16. Sí, dende Newcastle entra aí o meu amigo Miguel, que asina como Waltarius, unha aperta. Miguel, what a great match. O Celta xogou un grandísimo partido. E bueno... Vas a ir a Balaídos, Martín? O 16? Sí, pedir a vacacións xusto o 16 e 17 sen pensar en que era a data que podían ser os cuartos. E dixen, hostia, volta, pode ser ¿no? que non coincidirá. Sí, en Balaídos. Sí. De casualidade pura, foi xusto hoxe que o pedira, así que vou atopar a entrada como a sesa. Claro, pues non sei como vedes, pero hai que ir partido a partido, pero acabamos de... Votamos fora o favorito deste lado, Sí, a ver, a min dame a sensación de que o Friburgo é un pouco underdog, o cabalo negro que podíamos dicir. Non digo que eses son favoritos contra nós, pero sí que mirando como avanzaron de maneira tan... Non mirei o partido, evidentemente, porque foi a mesma hora que o do Celta, pero dame a sensación de que o Lyon era máis nome ca homes, quizáis, e que o Friburgo, polo menos nesta instancia, na chave de Europa League, que polo menos non podemos ir súper de favoritos porque hai que plantear un partido moi serio. No. A ver, xa estamos nunhas alturas da competición que dudo que pase o que pasou co Ludogorets, o Celta vai ir con todo dende o minuto 1. Estas semanas, ata o día 9, van a ir genial. Sobre todo, creo que Javi Rueda non xoga a ida, pois que Álvaro Núñez vaya pillando o ritmo de competición co Celta porque vai nos facer falta. Creo que unha peza que vai vir moi ben ao Celta. Físicamente, que non pase nada, que non a outras lesións importantes como a de Román. Vou ir facendo aí as veliñas e prendéndoas para que non se lesione ninguén. Impresionante, porque... Sí, perdón. No, entra, Joaquín. No, que iba a decir que sen Román, sen Borja, sen Mingueza, era igual, e gañamos o Lyon. E xa está, porque poden decir as baixas do Lyon tamén, a volta era sen Borja, este partido sen Borja está ben, o xoga de cara, 100%. E Mingueza contra un bloque baixo é o mellor xogador que temos. Impresionante, non atopo verbas para describir o exitazo e o mérito que ten Giraldes, que no minuto 45 saca a Josep Aidú. Sí. E o ganés cumple, e que impresionante, que tengan todos menos a... Sí, bueno, menos a recuperable. Básicamente todos. Ese cambio é importante porque o que quería era manter a posibilidade de ese 11 contra 10, ¿no? Porque Arcel tiña cartón amarelo, o árbitro sacou un par de cartóns amarelos que eu penso que son un pouco exagerados, quizáis para compensar un pouco esa expulsión, entón penso que foi por iso que o fixo, pero Aidú coa súa presenza, coa súa calidade que sen dúbida ten, pois aí estaba. Tamén el participou deste partido absolutamente impresionante. É difícil de analizar, como dicides, non? Pero eu penso que para comenzar a analizarlo un pouco podemos dicir, e creo que isto é interesante, que dende o comezo do partido, cando estaba o partido 11 contra 11, o Celta foi a presionar, foi a buscar o balón, que eu botaba moito de menos no partido da ida, non? Entón, eu non sabía se neste partido o plantexamento ia ser de ir buscar o balón, facer presión, ou se ia ser, pois, estar atrás un pouco, tentar ir ao contraataque. Dende logo, Claudio tivo claro dende o comezo que había que ir facer a presión, que había que ir buscar o balón, e funcionou. Claro, foi máis sinxelo, por así dicilo, entre comiñas, porque houve unha expulsión que para mí é clara. Pero, dende o comezo, o Celta mostrou o interese por ter o balón e por ir a gañar o partido. Non vos parece? A mí dame esa sensación. Pulsión chega porque o Celta ten o balón, está en área rival todo
aos primeiros 15 minutos. Bueno, que toca mencionar tamén que o penalti de Tagliafico foi unha vergoña. Como pode ser que con VAR non asubíen un penalti tan claro que para min roza a tarxeta vermella tamén? Parece unha barbaridade. É vergoñento e sempre fai pensar que o poder e o diñeiro move moitas cousas no deporte, por moito deporte rei que sexa. Custa non pensar mal, porque no céspede o árbitro, vale, xa é de coña que non o mire, porque un pisotón no tobillo. Eu creo que quiso compensar na vermella. Sí, realmente a segunda para min igual é vermella, pero se non houbera pasado a primeira xogada, quizáis non fora expulsión. Claro. O que eu non entendo é que existindo o VAR, eu o que non entendo do VAR é como funciona ese suposto protocolo que din que hai. Non entende ninguén. Cando non entra, etc. Entón, se hai unha xogada que pode ser penalti e o VAR claramente pois decide non entrar, ten que haber unha razón evidente para iso. En este caso, eu non vexo ningunha razón, non? Entón, a min sorprendeu moitísimo. Tamén me sorprendeu moito o cartón vermello porque en directo pois non se ve tan claramente, pero despois na repetición vexo que os tacos van a unha altura bastante importante e ademais con bastante forza, que esa é a cuestión, non? Entón, os seareiros franceses se queixarán polo cartón vermello como nós nos queixamos no partido de ida, pero neste caso eu vexo unha xogada pois que sí que é de expulsión, por moito que haxa protestas, non? Intentado ser o máis objetivo posible, o arbitraxe foi máis do Lyon tanto na ida como na volta, porque ainda... Totalmente. Se pensas que a segunda... Digo segunda vermella, en realidad a vermella que pitaron non é vermella, a amarela, bueno, sobre todo a de Starfelt, supónse que por reiteración, pero non vexo cartón por ningún lado. E Claudio, como ti mencionabas, Antón, aprendeu da anterior eliminatoria, fixo os cambios cando foi o descanso e non esperou a que sacaran a vermella a Starfelt nin a Williot. Moi ben aí. Nada, a lectura de partido moi boa. Cambiaron de buso aí na zaga, axudou moito. Foi un medio campo que non estivo tan solo como na ida, verdade? Difícil analizarlo en frío, pero si deume a sensación de superioridade, dun vecino moito máis serio. Fer López, bueno, ainda que, como comentaba outro día, sí que me parece que ás veces intenta abusar da calidade excelsa que ten, sí que fixo moi bons pases ao oco, buscou ben as superioridades, vino bastante ben. E Aspas igual, cando entrou foi diferencial, pero é unha barbaridade como con... Ten 39, Aspas, 38 ainda, non? 39? Aspas, 38, non? Aspas con espazos, vai cumplir, non? Bueno, sí. Aspas con espazos se contradece un xogador letal. Está claro. Pero bueno, o importante é que fixe un bo partido todo o equipo. Se destacamos alguén, pois, bueno, Javi Rueda estivo mortífero esta eliminatoria. 2 goles, perigo constante pola banda, Hugo Álvarez, que lle metín un palo outro día no Bar Celeste, hoxe fixo por banda, as internas que fixo por banda, foise da súa par moitas veces, forzou moitos corners, tivo as pena que tirou algún ao boneco, creo, igual Durán. Pudo ser un resultado ainda maior, de feito. Porque ata o primeiro gol tivemos varias. Hai que ter en conta que mesmo na primeira metade xa o Celta creou moitas ocasións de gol, bastantes ocasións de gol, e simplemente non entraron pois por falta de acerto, porque Greif é un bo porteiro que ten bons reflexos, fixo un par de paradas que estiveron moi ben, non? A mí o que me preocupaba deste partido eran dúas cousas, a posibilidade dunha expulsión para o Celta que igualase as cousas outra vez, non? Iso primeiro, e despois o feito de que no fútbol se un non marca gol acaba pagando as consecuencias, non? Por fortuna non foi o caso e o Celta continuou na segunda metade como na primeira, non? E claro, eu non sabía, eu dábame a sensación de que Iago Aspas ia sair de cara, pero non saiu de cara e funcionou perfectamente porque xogando contra 10, como ti dicías, Joaquín, é un xogador letal
e ademais, cando entrou, deulle aínda máis profundidade ao equipo, non? Entón, foi realmente un deses partidos que saen dun xeito perfecto, con ou sen arbitraxe, pero saen dun xeito perfecto, e o Celta, eu penso que no global da eliminatoria, non só polos resultados, non polos merecementos, está en cuartos, porque foi mellor co Lyon. Para min o Celta foi esta eliminatoria mellor co Lyon, e hai que dicirlo. Certo. Sí. Claramente, é verdade que na ida encerraronnos na segunda metade, pero é que estaba claramente condicionado pola vermella a Borja, e que nunca sabemos como fora sido un partido que marcaron de rebote aí, un gol feo ali. Non tiveron ocasións claras. O Celta, aínda que sufre ás veces nos centros laterais, dame a sensación de que sabe elixir moi ben onde o rival se posiciona para tirar. Quero dicir, non concede ocasións claras, a non ser que sexan errores non forzados, raros así, ou señalidades dos rivais, como as que tivo, non recordo se fora Oyarzábal, Budimir, Oyarzábal. Sí, Oyarzábal. Se son ocasións así, pode marcar o rival, pero senón é moi raro, é un equipo super sólido. O Celta, é que ese é o perigo, esa evolución do Celta agora. Xa éramos un equipo, somos un equipo que pode xogar vistoso, pode ter o balón e tamén defendemos, somos moi potentes. É que somos o terceiro mellor. É que, Joaquín, esta eliminatoria precisamente é o exemplo diso, non? Un Celta que no primeiro partido xoga atrás, e neste partido vai a buscar o balón e a facer presión, funcionou nos dous casos. O que pasa é que no partido de ida, pois claro, o Celta xogou moito tempo cun menos. Neste partido xogou moito tempo cun máis, non? Pero quero dicir que os dous tipos de xogo poden gustarche máis un ca outro. A min gusta máis cando o Celta ten o balón, pero funciona de maravilla. Comentamos isto tamén con Jorge Luis Bueno, que está preparado aí tamén e que entra uns minutinhos. Imos, Jorge. Que tal, como estades? Que tal a resaca de Victoria? Non podía deixar pasar, sobre todo hoxe que estou de estrela deste regalo que me fixeron os meus fillos, este sudador. Home, Celta. Aí unha boa sorte. Pois nada, todavía aí, asimilando o asunto, pero sobre todo contento por disfrutar de un auténtico partidazo. A mí me parece que xogamos moi ben. O que dicíamos o outro día, ¿no? Tiñamos que sorprender a Olympique, facer algo que non se esperara, e non estivemos aí agardando nin especulando, senón que desde o minuto 1 pues fomos aí cara adiante a xogar, a mover, e a verdade é que a cousa pintaba un pouco regular. Non sei se comentáchedes, pero o pisotón non penalti do minuto 2... Escandaloso. As fantasmas voltaron, claro. Sí, auguraba que non ia ser un partido fácil, pero, bueno, despois o que foi bastante extraño, porque foi o mesmo tipo de pisotón no cello, o que xenera unha expulsión por vermello nun momento e noutro nada. Entón, eu non entendo xa cales son as... Foi unha compensación. Foi unha compensación. O no cello de Javi Rueda aportou a máis que algún xogador en plantilla. Sí. Pero eu non entendo ben se ten algunha explicación de por que non entra o VAR nesa xogada tan... Non hai nivel ou hai intereses, porque non hai outra. Para mí non hai explicación. Claro, a explicación é esa, non? A arbitraxe foi lamentable. Lamentable foi a arbitraxe. Hoxe e no partido na ida tamén. Sí. Entendo que o nivel de arbitraxe non é a mesma que na Champions League, pero estamos nunha competición europea de bastante renome, por favor, poden sacar árbitros de calquera país. Por eso penso que ten aínda doble mérito conseguir no global impoñernos o Olympique de Lyon un 3. Sí. Con todo en contra. O sea, realmente que penso que é algo que temos que valorar e que se debe valorar, ¿no? O que se conseguiu nesta primeira eliminatoria con todo en contra non é normal. Realmente, hoxe foi un partido claro para meter 3, 4, 5 goles sen ningún problema, ¿no? Sí, ese era o problema, non? A falta de acerto, se iso ia traer problemas ou non, pero é complicado. Non foi o caso, non? Pero a min, dende o comezo, realmente gustoume ese 11, non? Con Radu, Marcos Alonso, Starfelt,
Javi Rodríguez, Carreira, Moriba, Vecino e Rueda, e arriba Fer López, Pablo Durán e Sweatberg. Jorge, estábamos a falar de Iago Aspas. Sorprendeuche que non saíse de cara ou agardabas isto? Pues a verdade é que sí, eu agardaba que saíra de cara, o que pasa que logo pues, entendín, ¿no? Quizáis, por que tiña Claudio esa idea, porque de feito, cando saiu non me acordo, non lembro agora cal foi o minuto no que saiu, pero foi un momento que lle deu ao Celta o revulsivo que precisaba. Aí empezaron a aparecer balones filtrados, empezaron a aparecer cousas bastante interesantes que soamente un xogador como Iago é capaz de dar. De feito, penso que foi, non sei se foron 3 ou 4 pases filtrados que meteu, xerando ocasións increíbles, algunas non aproveitadas, pero penso que sí, que funcionou moito mellor como revulsivo. Tamén penso que foi unha idea, tampouco, eu non tiña moi seguro se Jutglas sairía de inicio, pero tamén penso que foi unha moi boa idea que entrara cando entrou, porque deu un pouco máis de estabilidade, e de feito penso que non anda físicamente o 100%, porque incluso cando saiu notábaselle que estaba un pouco, que chegaba tarde algúns balóns, pero bueno, xa compensou con esa magnífica definición, con ese golazo. Sí, que foi realmente no momento preciso de calquera erro nese momento, pois te manda a prórroga, unha prórroga que non nos conviña nada. Non. Por como estaba o partido, por todo, e realmente aí tivemos varias, pero bueno, fomos quen de asegurar, ¿no? Nese momento ese 0-2. É que realmente pensando, é certo que estivemos en superioridade máis da metade do partido, pero é que non recordo ninguna intervención de Radu, máis aló de estar perdendo tempo, movendo o balón de aquí para lá, non... Sí. Tiveron poucas aproximacións, moi poucas. Un tiro ao pau, penso, pero que era fora de xogo, non? Que non... Sí, de Hendrik, pode ser. Sí, ao pau dereito. Hendrik estivo bastante desaparecido, por certo. O sea, tampouco foi o que así segan. Non bailou, ose non bailou, polo que se... Non bailou. E outro día o L, pois foi tamén dun erro. É que, ao final, se analizamos o que conseguimos facer contra un equipo que sobre o papel era o segundo candidato a gañar a competición xunto con el líder da fase regular. O final é que, salvo ese erro noso, non foron tampouco quen de xerar nos dos partidos nada de interés. A mí, de feito, iso, non sei que pensades vos, pero sorprendemos moito, porque é certo que o Celta xogaba cun xogador máis, pero o León estaba a xogar na casa co apoio dos seus seareiros, e fixo realmente ben pouco dende a expulsión, non dende antes, pero dende a expulsión, non sei como vedes iso. Supoño que sabes a lectura do fixo Celta, pero cuidado. Sí. Eu teño a lectura vendo León e tal, vexo que é un equipo con calidade, pero sen corazón. Foi a sensación que me deu a mí. É un equipo que aposta moito por xogadores estrelas ou proxectos de estrelas. E non é o mesmo, porque non son canteiráns, non son xogadores xoves como Celta que criáronse no Celta e sinten o escudo e tal. A mí deu unha sensación de equipo artificial. Tampouco quero facer de menos o León, que é un equipo que sobre o papel de grande calidade, pero entendo que... Sí, a nivel ambiente non daba a sensación dende a televisión de que fose unha caldeira... Non. Sabes? Non é... Sí. Non é unha sensación de tal de... Que podría ser Olympique de Lyon como Olympique de calquer outro sitio. Eso tamén... Sí, un equipo con cartos e que aposta e que tal, terán a Tolisso e tal, pero eu creo que se miramos o plantel que tiñan fai 2 anos, cambiou todo. O sea, é que deu unha sensación dun xogadores que, por suposto, son profesionais e correron e tal, non sei, pero non puxeron ese extra que require remontar unha eliminatoria con 10. Porque, por exemplo, eu que sei, é outro contexto, non? Pero o Manchester City contra o Madrid con 10 tiña o balón e dominaba o partido e tal, non sei que. Tampouco que o Manchester City sexa o equipo de máis canteiráns, pero bueno, ten unha impronta diferente. Non, pero é outra cousa. Un pouco, Joaquín, o que di aquí Paco Alba, non? El bloque celeste superou a sus individualidades, non? Penso que sí. Para min, o cambio a línea de 4, digamos, polo aro medio campo, saímos moi ben co balón, superamos a presión que intentaba facer o León, pero que dende o comezo, estando 11 contra 11, non vin
superioridade ninguna do León, o que dices, No, para deixoume nada. moi frío. Ademais, Ao final, no... Ese plantexamento de inicio con 5 atrás anunciaba que o León estaba a facer un pouco o que, non sei, saiu como se fose un equipo que precisara aguantar un resultado e intentar pues, ir a unha contra, ¿no? Eu tampouco entendín moi ben iso. Tampouco, si entendín mellor as declaracións do adestrador cando dixo que a única forma de parar ao Celta era facerlle faltas continuas, que foi realmente o que pasou nos primeiros, o que pasou casi foi todo o ideal. O partido foi o ideal, pero respondimos moi ben, penso, a un León que estaba un pouco máis pechado e agardaba un pouco a que leváramos o control do partido. De feito, o único momento onde sufrimos un pouquiño foi precisamente cando deixamos de controlar noso balón. Tivemos aí 10 minutos na segunda parte onde eles intentaban facer algunha cousa máis porque a raíz dos cambios ata que se axustou ben o debuxo non estábamos co balón e se notaba, ¿no? Cando tiñamos o balón de novo eles tentaban facer moito máis presión, pero xusto, claro, cando tes un menos e faz presión, o que deixase ocos, non? Moitos espazos, claro. Claro. Esta vez sí que aproveitamos arrastrar xogadores e filtrar balóns para conseguir... O cambio de Aspas, nada máis entrou no céspede, o que decías ti, poñendo balóns en largo ao espazo. Hubo un que foi case gol, non me lembro quen rematou, pero foi unha barbaridade de pase, pero unha barbaridade a 40 metros. A Rueda, sí. Sí, aparte que, bueno, hai xente que fixo partidos, goles aparte, o partido dos Javis, ambos os dous, foron realmente increíbles, que son xogadores xa que están a mostrar un nivel... É seriedade mental. A Javi Rodríguez, por exemplo, para o novo que é, víaselle protestar cada xogada, estar moi metido no partido, non caímos en provocacións... Sí, mira que tentaron facer iso, tentaron a provocación, a parar o xogo, a intentar frenar cando fose posible, e realmente aí sí que o fixemos ben, non? E tamén esta vez sí que aí Claudio non se anduvo con historias cando tivo xogadores con un problema de ter cartón amarelo. Os cambios, penso que foron super precisos para non entrar nese xogo de poder verte ti con 10 tamén. Hoy sí que foi unha partida táctica que gañou Claudio, pero o 100% en todo, ¿no? En todo. Houve ao menos 5 cartóns amarelos pro Celta, 3 deles foron xogadores que saíron do campo. Starper, Swedberg e Fer López, non? Entón, ben feito, ben lido, e ademais, sei que Joaquín quere dicir algo, pero simplemente quero dicir que un dos exemplos claros para min, un dos signos claros da superioridade do Celta neste partido, foi que cada vez que o León conseguía levar o balón, cortar algunha xogada do Celta e ter o balón nos pés e ter posesión, os seareiros berraban como se tivesen marcado un gol, non? Entón, é claro que o Celta superou o León neste partido claramente, Joaquín. No, quería pues, mandar un saúdo ao adestrador do León, Fonseca, que dixo na previa que entre o Lille e o Celta prefería o Celta. Pois, bueno, boa para... Pois ben escollido, ¿no? Sempre todos os equipos celebrando o Celta, encántame, porque además a narrativa que houve co tema do arbitraxe fai que sea ainda máis poético todo. Isto foi extremo. Jorge, tanto na ida como na volta, notábase que o equipo que debía pasar era o Olympique, porque non ten explicación ninguna, nin dende a parte do nivel, nin da sala VAR, que de verdade... Foi tremendo. Manexamos moi ben a superioridade numérica, non sei que pensades, pero noutros partidos, incluso na era Giraldez, que non estábamos tan ben no 11 contra 10, esta vez contemporizando moi ben, moi tranquilos, madurando as xogadas. É que tampouco se encerraron moito, tampouco foi un autobús que puseron. O sea, non foi un 11 contra 10 contra o Xetafe, por exemplo, que eso pode custar máis. Foi máis autobús incluso de cara ao inicio que despois da expulsión. Penso que o plantexamento de partida cos 11 xogadores era moito máis pechado e moito máis agardando
que o que fixeron despois con Dez, non? E tamén é certo que é unha cousa que melloramos, aí sí que coincido con vos. O ano pasado tiñamos problemas cando xogábamos con Dez, o sea, contra Dez, e de feito, ás veces xogábamos mellores partidos con 11 que con 10, non? E esta vez tamén aprendimos a facer iso, a contemporizar mellor, a xogar moito mellor e a ler un pouco o que temos diante, non? Tamén é algo que hai que destacar, non? É que realmente fora do pau que estaba en fora de xogo, é que de verdade que non recordo. Houve unha falta na frontal que non sei se levou cartón amarelo e pouco máis que tirou unha Hendrick por riba. Hendrick mandou unha fora, sí, pero bueno, era unha falta moi perto da media luna que era complexa, non? Pero bueno, aí ven. Que estamos sendo un equipo fiable que sabemos que tradicionalmente o Celta é un equipo vistoso que xoga ben co balón e con Giraldez estamos vendo un equipo máis camaleónico que se adapta ben ao plan de partido, aos xogadores que ten, o rival que ten en fronte, que ademais incluso tendo defensores que quizás non se son tan rápidos, son capaces de ser super sólidos e acompañar aos carriles, que é unha barbaridade o traballado que está o equipo dende o táctico. O sea, está o señor Pablo por aí, Pablo Verdeal, unha aperta para Pablo, que ademais na súa canle un pouco máis tarde un directo tamén sobre este partido, así que, bueno, pues estade atentos a iso tamén. E, bueno, realmente é difícil nun partido como este destacar xogadores especificamente. Hai algúns que claramente sí que hai que destacar, pero en xeral foi unha vitoria do Celta ao completo, non? Como se adoita dicir, unha vitoria coral, porque realmente moito bo movimento de balón, bons pases, apertura de ocos, espazos, etc., xogando polas bandas, tentando entrar polas bandas tamén e non simplemente centrar. Entón, foi un partido realmente no que destacar a xogadores faise bastante complicado. Non, que absolutamente todos os xogadores do Celta, os 15 16 que xogaron, fixeron un partido de 8 e medio mínimo. Todos fixeron un partido increíble. Dende ata Starfel, que estivo presionante, estivo moi duro na primeira parte, logo tivo que entrar a Edu, Hugo Álvarez cando entrou moi ben, Javi Rueda letal, Vecino, partidazo de moitos quilates e moita experiencia, que ven moi ben este equipo, porque Vecino tamén sabía cando había que poñer a marcha para diante, tamén ás veces equipos 11 contra 10 volvense tolos, perden o control do partido e volvese unha locura de ida e volta. Non, o Celta tivo partido nas mans en todo momento. Así que é moi difícil, non sei se Jorge ou Martín teñen nomes, pero para min, ademais de Rueda e Hugo Álvarez, que son quizás os que veñen a cabeza por a xogada do primeiro gol, pouco máis. O sea, quero dicir que Carreira gustoume moito, pero é que Carreira sempre o fai ben, pareceme xogador. Non me gusta falar dese nivel selección porque é unha tontería, pero pareceme un xogador desa bagaxe, sabe? Que increíble o regular que é Carreira, que creo que comentábamos o martes, que sempre tiña a fama de ser un lateral moito máis ofensivo que defensivo. Despois das cesións en segunda, voltou ao primeiro equipo por fin, se lle deu a oportunidade que merecía, e pareceme un ferrote defensivo increíble. É que é unha barbaridade, non perde pelotas, asociase moi ben cos compañeiros, chega a liña de fondo moi ben, ten un físico privilexiado. Complementase ben cos extremos sempre, porque hoxe atacou moito deixando carril para Hugo ou para Bilio, te atacando un pouco por dentro, un pouquiño por dentro. Tivo un par de tiros, tivo que ata Javi Rodríguez tivo dúas aí que non estivo tan lonxe de marcar. O equipo sí, é que é espectacular o deste equipo. É un partido moi semellante, quizáis, ao que fixemos outro día contra o Betis, no sentido de que non destacamos, bueno, digamos, aquel partido destacamos por las ocasións que tiveron, ¿no? O papel de Radu, pero este penso que foi moitísimo máis colectivo que o outro día, tendo ese chisco extra de
acerto, non? Que aínda así, pois, xeramos máis ocasións que no partido contra o Betis e tivemos bastante máis claridade, non? Unha agua. A veces pecamos un pouquiño de ser excesivamente xerosos, porque hai momentos onde xogadores que teñen opcións claras, pois intentan ver outra que sexa un pouco máis clara, pero é complexo, non? Todos os que mencionamos é así, non? É complexo quedarse pois entre o papel, o partido que fixo Vecino, Javi Rueda, Javi Rodríguez, Carreira, mesmo cando entrou Jutglà, tivo aí momentos de estar bastante enchufado. Penso que xa está superando ese problema mental que tiña, está conseguindo ser pois, un xogador sólido cando entra e de moita precisión, non? Este gol foi casi de tanta definición como outro que meteu o outro día polo interior, non? Entón, claro, se comenzamos xa a ver esa cara boa, non, destes xogadores e se lle engadimos o que aporta Vecino, o que vai aportar Núñez cando está, pois a cousa non pinta mal, non, de cara a este último tramo de tanto de Liga como de Europa League. Claudio, tanto equipo técnico, imagino que plantearon a tempada patero pico físico nestes meses, non? Marzo, abril, maio, pero é que con todo é increíble como sempre as segundas voltas de Giraldes soen ser incluso mellores que as primeiras. É certo. O Aidú, que dicimos, tivo uns 45 minutos excelsos, un xogador que non estaba na lista de convocatoria a primeira volta na fase de grupos. Falábase de rescindir o contrato, Aidú. E que capaz de metelo en dinámica e que ademais non só iso, senón que adiantou a súa competencia. Non está xogando Manu Fernández, Niño en Lago, está xogando Aidú. Sí, é importante salientar Aidú. Aporta moitísimo máis e, de feito, pois eso, tes un problema que te obriga a sentar a Starfelt. Sabes que sacas a Aidú e agora mesmo a solidez que deu tamén foi interesante, non? Esa idea, ¿no? De que todo o mundo está sempre preparado e disposto para xogar e para sair, ¿no? Só hai un que dice mesmo parecía que ata Chervi, que non estaba... Bueno, estaba aí celebrando o final do partido, enfocaron. O sea, ese é o nivel de colectividade que temos agora, ¿no? É que como será o último Estambul. No, o último sería xa que este tipo xogará contra o Friburgo agora. Eso sería xa o último. Que Cervi xogara uns minutos de carrileiro e de contra sería espectáculo, sería histórico. Se temos que perder tempo o que ser cancheros, como se di agora. Que entre Cervi na parte final. Que entre Cervi, que tamén tengo aí en Tagliafico, madre mía, que partido de Tagliafico. Tiña que ter sido expulsado, pero bastante antes. Tardou moitísimo. Concretamente no minuto 2. No minuto 2. Que pesado. Que pesado. Facendo un aspavento cando ao final de botaron a vermella, que era reiteración, non paraba. E golpear o balón tamén despois. Sí, aparte, iso foi unha cosa de aí xa non perdes nada e o árbitro, pois vale, moi ben, pero realmente, a ver, Tagliafico fixo un partido horrendo, sucio. 4 ou 5 amarelos, cartóns amarelos tiña que ter. Sí. Como dicíades antes, Hendrik totalmente seco pola defensa celeste, tivo pouca importancia. Realmente o Celta en defensa sufriu ben pouco. De novo, haberá quen diga que xogaba con máis, sí, pero era o Olympique de Lyon, todo un equipo importante de Francia, non? Entón, que é moi importante o que fixo o Celta hoxe por moitísimas razóns, pero que ademais agora pois o Celta non é que teña evidentemente un camiño sinxelo, pero un dos equipos máis complicados que restaban era precisamente o Olympique de Lyon, que era o favorito deste lado. Un dos grandes favoritos e sobre todo o favorito deste lado, como dicides. Di por aquí, por certo, Paco Alba, que el caso de Carreira demuestra que a veces hay jugadores que necesitan su tiempo para madurar, no siempre se entiende ese proceso. Penso que isto é importante porque, claro, sempre dicimos o mesmo, non? Cos canteiráns, sobre todo, é moi importante ter esa paciencia. Ás veces os canteiráns teñen que sair, e teñen que voltar, e teñen que xogar noutros equipos cedidos. É un proceso que non é da noite a mañá. Semella que pois no deporte profesional, no fútbol profesional, pois todo ten que ocorrer da noite a mañá, non? E non pode ser.
neste caso, pois Carreira é un bo exemplo diso, como di Paco, non? Se o malo, non falando do caso Carreira, pero históricamente dame a sensación de que o Celta utiliza as cesións máis que para facer madurar os xogadores, para botarse as fichas de enriba un pouco, en plan, non sei se este xogador vai contar, entón cedo por aí a ver se soa a flauta, basicamente. O caso de Carreira, gracias a Deus, está funcionando, mirando o resto de cedidos en xeral, menos Carles Pérez, que está sendo titular, pero non está aportando moito numéricamente. Parece que sí, os Manu Sánchez sendo titular co Alavés, temos non me sabe o nome do Castilla, Dotor marcando outro día sendo titular con Málaga que opta a subir a primeira, Unai Núñez que está facendo unha temporada super boa, esta segunda meta de Valencia sendo o seu mellor central. A verdade que nos está sorrindo a fortuna neste sentido este ano, porque os outros anos estábamos prácticamente chamando as portas para que se quedasen cos cedidos. Este ano parece que non vai existir ese problema. Paciencia, ¿no? Gonzalo Paciencia. Gonzalo Paciencia, sí. Estaba xogando en China, ¿no? O en Japón, en alguna liga asiática, non sei se se retiraría, sabes? É o nivel que tiña. Pero bueno. Eso, tío, o tío era guapo a matar, pero sí, moito fútbol non tiña. Iso está claro. Sempre lembra ahora aí cando rompeu. Iso tamén pode ser importante. Rompeu a man contra o muro, macho. Nada máis chegar a que... Bueno, outra cousa, penso que sí que hai que salientar deste partido é o propio celtismo, non? A cantidade de xente que aproveitou para viaxar ata Francia a apoiar o equipo neste partido importantísimo, dos máis importantes da tempada, senón o que máis, bueno, porque vai haber máis en Europa, por eso non podemos dicir que é o máis importante da tempada, non? Pero que está pasando co celtismo? Que está a pasar co celtismo que, sobre todo, dende a chegada de Claudio, pero incluso dende xa un pouco antes, pero sobre todo dende a chegada de Claudio, está a ter unha presenza como non se lembra realmente na historia do xa máis que centenario Real Club Celta de Vigo, non? Identificación co equipo. Porque ti podes xogar moi ben, ti podes ser o Celta de Berizzo, que tamén voltou, puso nome do Celta onde merecía, e voltou toda a cidade, ti podes ser o Celta da Reconquista e tal, pero cando faz o mesmo con xogadores, que un naceu en Tomiño, que outro naceu en Vigo, que outro naceu en Moaña, que outro naceu en tal, xogadores da canteira, adestrador da casa, un proxecto que no social, que pena que non está Antonio hoxe, pero que no social e na forma de comunicar, dende que está Marián, mellorou moito respecto ao seu pai. Sí, iso está claro. Eu te iba a decir claro, que coincidiu ese momento, ¿no? A chegada de Claudio coincidiu no momento no que Marián acababa de arrancar e comenzaba a facer os cambios de ter un pouco máis de respecto pola masa social que o seu pai nunca, ¿no? Claro, esas dúas cousas xuntas, aparte de saberse rodear moi ben por xente que empezou a levar de outra maneira o tema de marketing, o tema de redes sociais, o tema de televisivo, o tema dos insights, que fomos dos primeiros equipos en Telo, ¿no? Hai unhas cousas que a xente, claro, entrou aí a saco, sobre todo por iso, ¿no? Por coincidir tamén que ese adestrador pues apostou porque non lle quedaba outra por lo que tiña, pero que como a cartera respondeu, pues claro, foi unha conxunción de forzas espectacular, ¿no? E a xente cando eso pasa, pois vai a morte, vai con todo, ¿no? Sí, ademais, penso tamén, agora que está este comentario de Esther que di que falemos castelán para chegar a máis xente, como en Hispanoamérica, por exemplo. Claro, no Bar Celeste, realmente, cada un pode utilizar a lingua que desexe utilizar, non hai ningún problema con iso. Algunos falamos en galego, outros en castelán, pero penso que tamén ese é un avance, non? A utilización do galego en redes sociais, nestes intres co Celta, é moito mellor do que era anteriormente, non? Sí, cando tiñamos conta secundaria en galego, conta secundaria, e que na principal nunca se utilizaba, é como, Dios mío, sí. A ver,
Sí, claro, quero decir, se gañamos a Europa League, facemos un programa en inglés, que tamén os entende moita xente. Correcto. Tamén podemos facelo. Eu xa dixen, se Vilio marca un gol importante, fago eu un vídeo en sueco, se queredes. Pero bueno, creo que quero decir, pois xa está, pois facemos o programa, temos moitos programas en castelán tamén. Se a xente quere falar en castelán non hai ningún problema, pero bueno, é un espazo que falamos galego e está ben, porque é como queremos falar e punto, non pasa nada. Se perdemos 5 espectadores ou 50, danos un pouco igual. Non pasa nada. É que ademais, xa non falando do podcast, pero en xeral, cando tes certas limitacións pode ser unha vantaxe, igual que un artista podes verse limitado de sacar unha obra maestra, quero dicir, mirad o Athletic de Bilbao coa súa política de canteiras, ainda que varíe os últimos anos, imagino, pero bueno, que manterse moi firme, eu creo que é unha vantaxe ao final, esa identificación, pode que non fose un clube tan grande de non ter eses ideais engranados no equipo. E o Celta igual, ao final, con esta identificación que decía Jorge, afición, estamentos do clube, adestrador, está sacando unhas plusvalías enormes que non sacaría de non ser así. E que mira esa actualidade cando se comenta a Liga, incluso no estranxeiro, grandes medios, falándose do Celta, por exemplo, co tema de Madonna, pero xa a nivel deportivo tamén, que o está facendo o equipo, con todas estas iniciativas tamén chulas que ten no plano social e de marketing, unha era un pouco dorada para o celtismo. Tamén penso que a contrapartida diso realmente agora é cando o clube ten que pensar se o camiño quere seguir, quere estar a ser non? Aí había un comentario que penso que este comentario que aquí está, sí. Que agora mesmo sí que vale, a chegada foi como foi, polo que foi, pero os resultados non. Quero dicir que iso aí se ven foi porque hai unha persoa que ten unha política e un plantexamento deportivo e unha filosofía e un saber ler as cousas que ten e que non ten outro. E penso que iso merecería un contrato, merecería unha renovación e tamén merecería que o clube pois non voltara. E isto é unha cosa que xa mencionamos moitas veces, non cometera o erro por segunda vez de un Berizzo 2.0, non? Chegamos ata aquí, pero para avanzar máis precisamos pois un aporte económico, unha aposta deportiva por máis cousas, sen deixar de ser ese equipo de canteiráns que penso que é o que funciona, non? Pero tamén eso, non pois eso, saber fichar ben, ter un apoio de cousas que fagan falla para que este equipo poida ter sempre o mellor que precisa o adestrador para chegar o máis adiante posible, non? Xa estamos en superávit, en teoría, agora coa participación en Europa League. É que esos cartos hai que invertilos, hai que invertilos. Se chegamos ás semifinais como outra vez, ou se chegamos incluso a final, e se conseguimos clasificarnos para que non hai excusa para a deportiva para decir non, é que non podemos. Non, é que tes que poder. Tes que poder, porque senón non sei. Aí sí que non se entendería nada. É que claro, cando falamos de Claudio e desa idea de como chegou Claudio ao primeiro equipo, pues é un pouco como sería en inglés, non? That was then, this is now. Hai que concentrarse agora no que agora, non antes. O que pasou antes, pois xa se comentou antes. Os contos da leiteira nunca... Se realmente se fai o que se ten que facer, que é renovar a Claudio e darlle a importancia que ten e crear un proxecto ao seu redor, porque se ten a oportunidade de facer iso. Esa é a cuestión. Temos a oportunidade de facer iso e penso que Claudio ten demostrado pois de sobra o que vale e non só o sabemos nós, sábeno moitos outros equipos de España e de Europa, non? Entón, penso que este é o momento, non? Este ano contra quen xogamos os últimos partidos que non fora Madrid en Betis? Bueno, sí, os do Betis estaban dicindo en redes sociais. Non sei por que non se fala de Giraldez como seguinte adestrador do Betis, tal. Estamos bueno, tranquilidade. Quero dicir, hai que mimalo, como dicía Marián na entrevista esta que concedeu fai pouco, que espero que sexa verdad que van mimar a Giraldez, porque puso todo para estar no Celta. Coñece o equipo dende as categorías non profesionais e o que Giraldez está levando éxito. Giraldez.
Se marcha ten que ser, non pode marchar un Betis, non pode marchar, ten que marchar, se marcha, ten que marchar, que esperemos que quede 20.000 anos desde tío. O equipo Champions moi top, sí. No, ten que irse aos top 8 europeo, algo que non poida o Celta, porque esta tempada, o que decía Antonio é moi certo, esta tempada pode ser o trampolín para o Celta. Se fan as cousas ben, podemos entrar nunha dinámica parecida a que entrou a Real Sociedade fai 5 anos, de Europa, invertir, mellores xogadores, mellor proxecto, bueno, rascaron a Real Sociedade. Non é unha loucura pensar que o Celta pode facer algo similar, porque cando a Real subiu a primeira por última vez, o Celta levaba uns anos xa en primeira. Non é un equipo históricamente tampouco moito máis grande que o Celta, quero dicir, son equipos dun nivel parecido a nivel histórico. A Real quizáis un pouco máis, pero bueno, que quero dicir que nesta última etapa rascaron a Copa do Rei, están noutra final, clasificaron a Champions. Ese é o punto no que pode a ilusión que temos que ter os celtistas de entrar ao seguinte nivel, non na media alta táboa, senón na alta táboa da Liga. Eu sempre defendo que o Celta tamén ten, en esta dinámica de ligas cada vez económicamente máis constrictas e con máis limitacións no mercado, o Celta, que o tema da canteira, que ten un factor diferencial para poñerse, como diste ben, Joaquín, aí arriba. Porque ten unha base moi boa, estamos sacando Carreiras, estamos sacando Gabris, estamos tamén captando moi ben noutras canteras de Galicia, xogadores como Miguel Román, estamos facendo moi ben nese plano. Hai que asentarse aí e intentar, de verdade, competir en Europa con asiduidade, porque non ten que ser... A Liga, o que dicía Mohamed de competir a Liga, beso ainda moi longe, pero... É que, ademais, vendo como... E non necesariamente por culpa do Celta, somente. Tedes algún xogador na cabeza... Eu teño un xogador que creo que por nivel e por ambicións e tal... A min eu creo que un xogador como Santi Comesaña, que é de Vigo e tal, non sei que fai aí no Villarreal dando pena en Champions? Ven aquí a un proxecto ascendente e tal. O Villarreal, por certo, que é un equipo espectacular e que vai moi por diante de nosa liga. Pero, bueno, que un tipo de Vigo veña a xogar, tal... Temos que ir subindo un pouquiño o nivel. Pero... Que además somos un equipo atractivo. Xogamos ben. Moi atractivo. Sí. Quizá a nivel salarial non podemos pagar o que pagaría o equivalente en outro país, pero quero dicir, xa o suplimos co ben que xogamos, non? Giralde dalle oportunidades a todo o mundo. Os xogadores de fora, sobes promesas, van dicir, pois entre dúas opcións equivalentes, sei que o Celta, polo menos, se traballo ben, vanme dar minutos ao míster. Que ao final, por exemplo, é o que fixo o Williot na... Eso é importante. Parece unha tontería, unha parvada, pero non é, porque realmente para un xogador pode ser un elemento decisivo importante, non? Decir, vale, pois o mellor teño unha oferta, eu que sei, por decir un equipo así ao azar, teño unha oferta importante da Roma, e te dis, bueno, pois... Que coincidencia, Pois o mellor... Que coincidencia. Xogas mellor aquí. E iso, de cara a traer xogadores que o mellor xa non estean no seu prime, no? Pero que aínda teñan opcións, no? Como tipo pues, Marcos Alonso ou así, pues, o mellor podemos fichar tamén a outro xogador dese tipo que aporte experiencia e aporte todavía calidade, e iso é unha base importante, non? Que non teñen outros equipos. Ti que sigues o Liverpool, Salah non querrá vir medio ano, un ano a Vigo, non? Eso sería unha negociación, aínda que eu, se quixera vir por Vigo, o mellor non nos vería mal, non? Eu daballe un tour a Mohamed Salah, vamos, por onde quisera. Falase sempre de outro xogador do Liverpool, non? Segue estando vinculado, non? Joder, nunca me sale o apelido de Stefan. Bajic. A mí nunca me chistou tanto como o resto do celtismo. Xogador do Celta, Bajic. Sempre se fala del tamén. De hai varios anos, Bajcetic, que xogou no Celta. Xogou nas Palmas o ano pasado, non? Xogou nas Palmas. Sí, estivo cedido. E chegou a xogar con Klopp algúns partidos e non o fixo mal, o que pasa que, claro, a competencia pues, era... Titular en Champions algunha vez, non? Contra o Madrid, de feito, creo. Sí, para dar rotacións. Pregunta aquí, por certo, Julián Colmeiro, con la economía supuestamente sana, ¿por qué no podemos aspirar a top 6 cada año?
Bueno, ao final é unha competición de 32 jornadas, a sorte influe, é difícil manterte aí sempre, pero polo menos aspirar a pelesala, pero a pelesala ben de non descolgarte en ningún momento. Sabes o que pasa? Sétimo, noveno. Claro, claro, pode soar 6, pero claro, é que non podes quedar máis arriba do cuarto. Quero dicir que o top 6 xa xogas 3 prazas contra 6, 7 equipos de... Non, claro, as tres primeiras plazas levan sendo as mesmas cantos anos. Bueno, o Girona fai 2-3 anos deu o campanazo e foi histórico. Pero é que o top 6 o top 6 é moi difícil porque é que non unha liga pois como a Premier, que quizáis podes montar un proxecto como Aston Villa e non gañar a Premier, pero estar ali. Bueno, xa o criticamos moito estas veces. Sí. Aí teñen este concepto, ¿no? do Big Six, ¿no? Que son os clásicos da competición, pero claro, que xa estamos falando de 6 equipos, e non falamos aquí de 3. Entón, claro, o que pasa é que eso, nuestro top 6 pues, se ve moi reducido por o que falábamos xa outro día, ¿no? Cando de partida por repartos de dereitos e por historias xa hai equipos que comezan con máis vantaxe, pois eso é un problema, sí, ¿no? Económicamente tamén en temas... É unhas diferencias abismais. Claro, é que lo que non pode ser, ¿no? Pero si é verdade que sendo iso así, pois a túa opción de cada ano é sempre estar aí na pelexa por esas plazas que quedan e por estar, pois eso, entre o quinto e o octavo, noveno, ¿no? Estar sempre por aquí. Pero ese é o problema, que non tes tanto premio como hai noutras ligas que empezan un pouco máis igualadas, ¿no? E que o mellor este ano, pois fíxate, o ano pasado houve un campeón de liga e este ano o campeón de liga está a 20 puntos do que é o actual número 1. Aquí a sorpresa é que o Sevilla lle compita, eu que sei, ata a jornada 30 a liga. Claro. Que ao final se descuelgue, o Girona igual. Iso pasaba tamén o Valencia. Con diferencia de 4 puntos, falando con fans do Real Madrid, non é que xa tiramos a liga, pero se estades, ainda non xogachedes o clásico, e outro sería un punto de diferencia, pero como falades de que xa non podedes gañar a liga, é que de coña, non podo defender nunca o modelo bipartidista da liga. No. Totalmente. E despois está esta idea que me lembra o que aquí comenta Miguel Anxo, que di Giraldez só vale para o Celta é un traballo de moito atrás. Quero sacar brevemente este tema porque Giraldez é o adestrador perfecto para o Celta e eu penso que tamén sirve para outros equipos, pero penso que no Celta é algo especial que non vai ser probablemente noutros clubes, non? Non sei que pensades sobre iso. Eu entendo a parte, porque non é doado ter, porque nos alabamos moito como ten a todos en dinámica e como tal, pero cantos Borjas Iglesias hai no mundo? Cantos Iago Aspas hai, xogadores con galóns, cos capitáns xerais dun equipo que acepten xogar 15 minutos cada partido? Por exemplo, imaginades a Giraldez nun Madrid ou nun Liverpool ou tal? Por poñer os máis top. Non funcionan así as cousas nos equipos grandes. Falaban do Villarreal como suposto interese e tal. Villarreal, eu lembro, fai un par de tempadas que non, o adestrador non puso a parejo un par de partidos, non puso a Danjuma e tal, e montouse a Terceira Guerra Mundial ali no vestiario. Entendo que se vai por ese camiño, sí, eu podo entender, pero por calidade un adestrador. Non quero dicir, por certo, que Giraldez só vaya pro Celta. O que quero dicir é que no Celta Giraldez ten un papel especial que quizás non tería exactamente noutros de coñecemento. Claro, efectivamente, porque vexo que hai xente no chat que di este é un comentario de cuñado. Se é verdade que nun equipo que teña unha filosofía de canteiráns moi parecida a que temos nós, o mellor ese é o tipo de equipo. A ver, temos, por exemplo, o caso este ano, ¿no? Que tanto temos falado. Non é o mesmo, sendo un bo entrenador, non é o mesmo o Xabi Alonso do Leverkusen que se o Xabi Alonso collese a Real Sociedade. Claro. O mesmo seguramente o que fará no Liverpool, claro, cando vaya. E que é diferente. Claro, o Madrid é outra cousa. É unha cousa na que non hai, digamos, filosofía futbolística, nada máis que sexa. Agora a xente está encantada porque Arbeloa deixa xogar... Menos e máis. Menos e máis, non? Entón, menos e máis, sí. Non é filosofía, non?
Entón, penso que sí, que o único destino ten que ser un equipo onde teña esa capacidade, no día que suceda, que tamén hai eses equipos nos tops, fora. Pero Sí, eu creo que podería coa riqueza táctica que ten, non é tan só... que non é somente iso, é que ten unha riqueza táctica. O sea, saber que facer cos xogadores que tes tamén é un pensamento táctico, un pensamento de aproveitar o mellor para cambiar dibuixos, para facer plantexamentos agresivos ou defensivos, ou dependendo do que teñas en cada partido, non? Eso non é unha cousa de que, non, só vale para aquí porque tal. Pero Jorge, xa que dixes iso, eu estou convencido de que Claudio, despois do partido de ida fronte ao Lyon, sabía que o partido de volta ia ser deste xeito, ia xogar eu tamén a buscar o balón, a facer a presión, etc. Tamén, eso falamos outro día, sabía perfectamente que o que tiña, de feito, él foi unha cousa, xa o dixo, no? A frase esa que mencionabades, no? de van ternos que matar, ou van ternos que parar, no? Que un pouco o que estaban facendo, no? Como non nos dan de hostias, é o único que poden facer para cambiar a idea que temos de xogo, no? Penso que iso tamén é táctico, totalmente. Sí, a ver, quizáis o que máis influiría nun equipo grande, entre comillas, o Celta é o máis grande que hai no mundo, pero bueno, entendémonos. Sí. O tema que dicías ti, Jorge, coa paciencia cos adestradores, porque senón, por exemplo, os 7 empates tal que de comezo de tempada, o mellor é co Madrid e tal, e o botan, sabe? Comezamos nervios e tal, necesita paciencia, porque Giralde ten un esquema moi traballado e non é o de deixalo xogar que decides de Arbeloa ou Ancelotti, por exemplo, en menor medida. É moi difícil... Necesita mimbres, tempo para traballar os automatismos e coñecer ben o plantel. Iso require tempo, non? Por iso dicíamos que nas segundas voltas sempre é mellor o equipo de Xiralde. Porque vai traballándose. É tempo, claro, ten un traballo... É verdade, non? De feito, ese pode ser o erro de moitos outros equipos, non? De que o mellor tes un adestrador que vale para o que estás facendo, pero empatas 4 partidos seguidos, fixaremos no desastre no que está agora metido un equipo como Oviedo, non? Tivo aí un adestrador que lle subiu a primeira e non estaba a facer nada mal e de repente empatas 3 partidos, perdes 2 e na cuarta, quinta xornada ala, para a túa casa. Quería lutar Europa, o Presi, dicía, que de verdade. O Oviedo non entendo. Eso non pode ser, eso é tirar pola borda cousas. Aí un pensa que pode haber outros intereses económicos de outro xeito, non? Pero realmente que eso, a paciencia é unha cousa importantísima, sobre todo de cara ao comezo das tempadas, non? E aí non hai que ir. Non todos os clubes poden ter esa paciencia, ou queren ter esa paciencia, claro. Eu creo que Giraldez é a aparición do adestrador máis prometedor da Liga dos últimos... É que é difícil saber, porque é moi complicado, sen ser un xogador de élite, chegar onde está Giraldez, E coa cualidade. Veme a cabeza... Tin 38 anos, é que eu pensaba, por exemplo, Luis Enrique, cando estivo no Celta. Luis Enrique, para min, é o mellor adestrador do mundo agora mesmo. Luis Enrique, cando estivo no Celta, contextos diferentes, non tivo tanto tempo, que querades, pero era xa maior que Giraldez agora, e non fixo un traballo tampouco. Cando Luis Enrique estaba aquí, sí que vías unha cousa, pero non vías esa transformación de Giraldez dende o día 1. E que dende o día 1 en Sevilla, este equipo foi diferente, radicalmente diferente, dun día para outro. Foi escandaloso a transformación. E que é moi complicado, e que ademais de Klopp e Mourinho, cantos adestradores top ou adestradores nas grandes ligas que non fosen xogadores de élite ou xogadores dese equipo. É moi difícil, é un tipo con moito talento, moi boa lectura dos partidos, unha xestión moderna do plantel, onde tes a todo o mundo ao 100%. Quero dicir, é un adestrador do siglo XXII. É unha revolución na forma de levar os plantéis e incluso o esquema, non? Un esquema que prácticamente inaudito noutros equipos. É un tipo moi especial, e temos a sorte de que é celtista, de que naceu en Porriño e de que estamos nas más dela agora mesmo. Mesmo o partido de hoxe mostra. A min, dende logo, gustaríame que Claudio Giraldez se convertise en Sir Claudio Giraldez, non? Como Sir Alex Ferguson, e que teña tempo
para traballar co Celta, porque non sempre as cousas van vir vendadas, haberá momentos de dificultades, e aí é onde hai que amosar a paciencia. Porque cando o Celta pasa a cuartos de final, clasifica para Europa, pasa a cuartos de final, está sexto na Liga, aí todo o mundo pode aplaudir e subirse no carro de Giraldez, etc. Pero o difícil é facer a un ser Claudio Giraldez cando as cousas pois non estean. Hai xente que tropeza... O fútbol é así, non? Hai xente que tropeza 5 veces coa mesma rocha, eu non entendo. Ao comezo de temporada tamén as dúbidas de votar a Claudio e tal. Podes criticar o partido en específico que houbo a fin de semana X, pero cuestionar a súa continuidade só por un bache e que iso causa que nunca haxa continuidade no proxecto. Un proxecto que levábamos moitos anos pedindo, porque levábamos en bandazos no banquillo moitísimos anos. Pasamos de Coudeta a Carballal, de Carballal a Benítez, que xoga dunha maneira completamente distinta, e a plantilla estaba feita para outro adestrador. Agora que temos unha calma e un caldo de cultivo, afición, estamento, presidencia, director deportivo, director técnico, que se levan todos da man, hai que facer todo o posible para non estragar as primeras de cambio por cousas que son normales. Ao final, os baches chegan, sesas o Bayern, sesas o Celta, o Guadalajara, e que dá igual. O raro é que é imposible ser 100%... A Real Sociedade, que empezou tan mal, pois agora remontou o bo. O que aquí di Jaime Soto é moi importante tamén. La transformación é fruto de lo que vi yo hoy en el final del partido, como Claudio abrazando como un padre a Hugo. E penso que isto é importante, coñecer os xogadores, saber como están as cousas, e realmente o adestrador é o que realmente sabe por que fai o que fai. Despois pode sair mal, pode sair ben, pero hai cousas que nós como afeccionados non imos saber, e o propio Claudio pois sí que as va a saber. Este tipo de cuestións son, eu penso, moi importantes porque dan idea da humanidade de Claudio, non simplemente os resultados do partido. Agora penso que é un componente un chisco distinto, non? Porque antes non lembro agora quen comentaba que, claro, que agora pues Claudio non ten moito tempo, no, para poder ver partidos do Fortuna e para estar pues atento ao que pasa aí. Pero eu penso que agora mesmo sí que hai un corpo técnico que estea vixiando iso, porque tamén os propios xogadores que empezan, os propios xogadores que están, son conscientes do modelo no que estamos. En ese modelo sabes que se ti despuntas, se ti xogas ben, se ti tes calidade suficiente, calidade para poder compartir co primeiro equipo, vas a estar aí. Porque non tes un adestrador que diga non, en que esta xente é moi nova, teñen que ir fora para non sei que. Sabes que agora o modelo que tes é un modelo distinto. E penso que esa conexión, no, entre o Celta, o primeiro equipo, e o Fortuna e a base, é moito máis forte do que podía ser, por exemplo, hai 2, 3, 4 anos. Por ese motivo, porque tipo é un adestrador que quere xogadores que estean xa, no? E iso, pues non é sempre posible, no? Esa é un pouco tamén o que marca a diferencia, é algo que nos pode servir moito de cara ao futuro, non? De poder sempre estar pendentes do bo que pode sair sen renunciar a cando precisemos ter xente de garantías, pois tamén poder telas, non? Iso é algo que é importante, non? Pregunta Julián aquí. ¿Claudio seguirá confiando en la cantera cuando no haya entrenado a esos chicos? Eu creo que sí. Pero é que... Eu dicía agora, non? Seguro que haberá xente que estará mirando, que estará facendo scouts internos, non? Porque saben que o modelo é diferente. E seguro que hai xente que lle di a Claudio, mira, estívense seguindo a esta xente aquí, alá, o mellor poden nos vir ben para isto que estamos facendo, e o mellor, pois, calquera momento ele pode tamén ver un partido deses, non? Entón, penso que sí, que ti podes confiar... Eu tamén. Se o debuxo é o que é, e se o modelo cambia, non? Estou seguro de que coñece a base, non sei se de cadetes, pero bueno, non, de cadetes seguro, quero dicir, ao mellor os infantís xa non... Pero estou seguro de que os coñece a perfección. Que pasa? Que no Fortuna, a maioría dos que están destacando son moi novos aínda, menos Joel López, que anda con lesión, se non podería xogar de novo co Fortuna, se sube.
E que hai que darlle tempo a Marcos, Santañón, mesmo a, que sea, o González, a Burcio. Eu creo que a partir do ano que ven sí que comezaremos a ver minutos regulares nas tres. Tamén é unha motivación para os chavais do... Tamén é unha motivación para os chavais do Fortuna ver os exemplos dos outros. Ver o exemplo de Pablo Durán, ver o exemplo de Javi Rueda, de Hugo Álvarez, de Sotelo, de todos os candidatos. Se lles abren as portas. Se lles abren as portas. Pensan, home... Hai moitos modelos nos que mirarse, ¿no? E iso é importantísimo ahora para os xogadores. Claro. Sí. Pois realmente impresionante o que fixo hoxe o Celta é algo, pois, eu digo que non agardaba, pero totalmente merecido esa vitoria. Por certo, unha aperta de aquí a Mon Catalina, que estivo en Lyon a gozar con esa vitoria do Celta, cos milleiros de aficionados celtistas que se desplazaron ata esa cidade francesa. E o curioso é que agora pois o Celta vai xogar a vindeira o vindeiro partido, a vindeira a infografía de cando en vez funciona. O Celta agora vai ter como rival o Friburgo, o Freiburg. Tengo que decir que quizáis a combinación histórica de cores para un equipo alemán, no caso de Jorge, que facía Friburgo? Jorge, que facía o Friburgo no 39? Sí, de feito, agora que o vexo en grande, porque eu tiña unha fotografía ben pequena, e agora que o poño en grande, casi que me dan ganas de eliminalo da pantalla, non? Pero bueno, aí está o Friburgo, que será o vindeiro equipo co que o Celta terá que xogar en Europa, xa en cuartos de final. E o Celta está a 2 eliminatorias de chegar a unha final europea, que sería algo totalmente histórico pro Celta, porque sí, xa sabemos que a Intertoto e tal igual, pero a Intertoto non é a Europa League, a Intertoto é un título, pero non é un título. Antón, xa escoitei a xente do Deportivo se meter cizaña dicindo que claro, que a Europa League, a Conference non vale, non son títulos, non valen para nada, que para contentarse. É ridículo isto. No, temos que ganar a Liga agora que é posible, ¿no? A Liga. A Europa League tampouco é un título, que por Deus, non. No, pero esos son frustrados, Martín. Esos son frustrados que están agora, vamos, salivando como xogo Celta. Os goalposts, ¿no? Están movendo a línea de meta cada vez que o Celta vaya máis. A min o que digan os acomplexados non me importa absolutamente nada. Non pasa nada. Realmente, o que di Madi Alevo tamén é certo. Celta, Porto, Braga, Betis, o 50% equipos da Península Ibérica entre os últimos 8, non? Na Europa League. Vai ser interesante porque, claro, en principio o Friburgo non é un equipo tan bo sobre o papel, non? Como o Lyon, pero claro, estamos a falar dunha eliminatoria en Europa, eses partidos sempre son complicados, non? O bo é que o Celta para esa eliminatoria recupera o factor campo e vai xogar na casa en segunda no partido de volta. Eso é moi importante. A ver, visto, por exemplo, o que pasou nos partidos do Friburgo, pois penso que xente di, claro, que o Friburgo pasou gañando 5-1 ou 5-0, pois así, claro, que penso que nós non somos o Genk tampouco, non? Somos algo mellor. É un partido interesante. Agora, claro, o que xa falamos sempre, neste momento, nestas alturas da competición, calquera partido complexo, porque non estás xogando, xa xogas con máis condicionantes que non é solamente a túa calidade, non? E o temos visto agora mesmo, que sobre o papel, xa o bichedes, todos os comentarios, todas as cousas que se decían no sorteo previo era que o Olympique de Lyon xunto con Aston Villa eran os dous equipos que eran favoritos e que tanto o Lille como o Celta pues éramos o fácil do sorteo, non? E ao final, pois non foi así, non? Non foi así no noso caso.
eu xa o dixen, penso que este partido era a eliminatoria complicada con un pouco de sensatez que teñamos e un chisco de sorte sen arbitraxes deste tipo. Claro, eu supoño que estas cousas poderán mudar, non? Xa que non sei que presión pode ter o Friburgo no tema dos árbitros, pero penso que imos estar un pouco a par, non? É interesante, ¿no? Penso que sí que podemos estar aquí a piques de facer algo importante este ano, ¿no? Dende logo a nivel mediático non é o mesmo Friburgo que Olympique Lyonnais, entón a mí non me dá tanto medo en canto a arbitraxe, digámoslo claro, así, no. Sí. Pero dende logo se chegou hasta estou repasando a plantilla, soame un ou dous como moito, a verdad que non coñezo a casi ninguén. De que vai na Bundes? De que vai na Bundes o Friburgo? Está oitavo con 34 puntos, gañou hoxe 5-1 o Genk e 5-2 o Stuttgart? Antón, o Stuttgart de que vai na Bundes? Por comparar un poquinho. Pois o Stuttgart está cuarto con 50 puntos. Vale. Moita diferencia, moita diferencia. O Freiburg está a moitos puntos da sexta posición da Conference League, realmente. Está como a 9 puntos, no, 11 puntos. Están frouxos este ano, Sí. Visto isto, penso que cando xogamos o primeiro partido que perdemos contra Stuttgart, penso que aí pagamos un pouco a novatada. Penso que o xogo non tiña nada que ver e que xogando un partido nestes momentos seríamos un equipo moitísimo mellor, non? Entón, bueno, eu penso tamén que sobre o papel podemos plantexar un partido máis interesante, non? E o de recuperar o factor campo, penso que para nós é importante. Importantísimo, sí, sen dúbida. Equipo, pero somos moi bons visitantes, Sí. Terceros mellores da Liga. Terceros mellores da Liga. Cuidado que non nos beneficie xogar fora, 9 vitorias, 7 empates e 10 derrotas. Unha cousiña, podemos facer unha rolda rápida dos resultados de Europa League? Sí, o noso colega Benítez está a piques de quedarse 4-0, ¿no? O Betis está 4-0 neste momento. Sí. O Porto 2-0. Aston Villa gañando 1-0 e gañou 1-0 tamén aí. 2-0 global. Acaba de empatar agora mesmo a Roma 3-3. Co cal van prórroga. Sí. Marcou Brian? Non está xogando, creo. 80. Non marcou Brian. Non marcou Brian. Que mala sorte, que mala sorte. Ese partido se encamiñase cara a prórroga porque están 4-4, non? Interesante, esa eliminatoria, interesante. O amigo Brian tente sair dende a bancada, pero non... No minuto 50 iban un 3, case a Roma cumpe fora, e conseguiron marcar no 69 e no 80. Acaban de marcar agora. Entón, bueno, quedan 10 minutos de xogo, co que todo apunta que poden ir a... De momento, o Celta fixo upset, non? Do torneo, de momento, porque non houbo tantísimo resultado sorprendente. Non, o Vila pasou, o Betis pasou, non? O Braga tamén era favorito e pasou, sí. Tamén hai que dicir que o Nottingham Forest pasou en penaltis fronte ao Midtjylland. Gañou en Dinamarca. Vale. 1-2 e despois 0-3 nos penaltis. Gañou 1-2 e logo 0-3. Isto é conferencia, pero bueno, empatizo con Íñigo. O Rayo está a perder 0-1, sigue gañando a eliminatoria, ten 10 minutos para cerrarla e avanzar aos cuartos tamén. Contra o equipo turco non? Contra o Samsun Sport. Sí, tamén pois temos como equipos que están clasificados, ademais do Celta, o Braga, o Nottingham Forest, o Freiburg, o Betis claramente tamén xa, Porto, non? O Porto tamén, o Aston Villa, que o ten moi sinxelo xa, despois Roma ou Boloña, que Boloña foi, como di aí Juan, o equipo que realmente xogou moi ben contra o Celta e gañou con toda xustiza. Pois os mellores son Aston Villa e o Porto, Sí, a nosa chave, según o predito polos seeds, non, de emparexamentos da chave e tal, creo que debería ser Friburgo, Betis e Vila na final, non? Se o Celta avanzase. O Aston Villa e o Porto, eu engadería tamén o Betis, non? Non o veixo o nivel deses dous.
di a Sí, os emparexamentos do Celta. o noso camiño, se pasamos Friburgo, Betis, que ser o que Vila. Betis Braga, ¿no? Se Betis Braga, pues que aínda que estaría ben ter unha semifinal Braga Celta de Vigo. Sí, sí. Sería interesante. O movimento local sería interesante. O derbi Carballal. O derbi Carballal. Habería lavazadas polas entradas, non? Porque, claro, habería moito portugués que querería ver dende Braga. Bueno, pero bueno, visto que fixo Betis hoy, non penso que o Braga pues sexa quen de gañar, non? Pero bueno, digo mesmo, nesas alturas da competición, penso que calquera cousa pode ser posible, non? Todo é posible, se me llama que o Bodo Glimt ia a pasar, pero despois o Sporting de Portugal, pois... Claro, pero que o Sporting fixo un partido moi completo, un partidón, un partidazo, eu vin un resumo amplio. É que é un bo equipo, E un bo equipo, Sí. Pois o Gallá está en semis, quero dicir, hai que gañar o Friburgo agora, que non vai ser doado, pero que tivemos moita sorte co lado do cuadro, porque agora vas imaginade despois da euforia, sei que non sería posible por os cruces e tal, pero imaginade despois deste que toque un Porto ou incluso unha Roma ou algo así, se ibas con unha sensación de que é cada vez máis difícil. Correcto. Pero agora, por suposto, podemos palmar contra o Friburgo. Eu penso que o contexto é que é máis difícil. O partido en sí, o equipo en sí, pode que non, pero o contexto, ter que xogar para pasar unha semifinal, non é o mesmo que xogar o primeiro partido da fase regular ou igualmente, parece que o equipo hoxe deu a cara no plano mental e parece que os escenarios grandes non lle quedan tan grandes como poderíamos pensar vendo a idade do plantel e a inexperiencia de algúns, aparte de Vecino e Marcos Alonso, pois que non teñen xogado en Europa. Pero que o que realmente feo é que realmente, a ver, non sei, a mí... Bueno, factible... Non me importa perder se paso. Equipo, claro, que xogues e que realmente pues, te superen, ¿no? E que fagan pues, un partido mellor que a ti. A mí o que me dá rabia é cousas como a de hoxe, ¿no? Que un equipo como o Olympique de Lyon, o único que saiba facer sexa faltas continuadas e intentar, pues, claro, xogar a vantaxe con cartóns vermellos outro día co de Borja e tal. A min eso penso que tamén desluce moito a competición e que non é fútbol, é outra cousa, non? Entón, sí, está claro, alguén decía por aí que nestes partidos, pues, unha expulsión, unha cousa así, condiciona moitísimo que poda pasar, pero eso é o que nos pasou a nós, e tivemos, como ben decía Martín, a cabeza moi fría e o xogo en su sitio para superar ese problema, non? E realmente é que sí que demostramos moito máis, non, do que a xente pensaba. A ser doble partido tamén atenuas un pouco o efecto da expulsión, non? Podes xogar cos tempos, dependendo se ha ido a volta. Sí, eso tamén é unha forma interesante, sí. Só chegamos en Javi Rueda, creo, vendo como xogou un Núñez outro día, a posición, os carriles, bueno, é que o do Celta é unha... Para mí a mellor posición do Celta, verdade, en canto a nivel, é unha barbaridade. Sí que penso que por xogo e por o que está a facer este equipo merecería chegar a final este ano da Europa League. Penso que sempre falamos, no, da eterna débeda, no, da Copa do Rei, pero eu penso que a débeda tamén está con aquela semifinal cara contra o Manchester que realmente pues podemos pasar. Bueno, por non falar do Olympique de Marsella tamén. Claro, é que son dos momentos importantes, pero penso que por moitos motivos, aquel ano unha final contra o Ajax tiveramos gañado, penso que... É que é un momento, Jorge, ti non crees, se fose unha novela agora mesmo con un entrenador da casa, despois da época de Benítez, de pagar por primeiras en rumbo, recuperar o espírito, recuperar a afección, chegar a esa final. Eu comezaría o vídeo... É isto de aquí. Eu comezaría o vídeo de celebración da UEFA de gañar a final, comezaría co aquel comentario de Benítez de estes xogadores non sirven para xogar en primeira división. Moita diferencia. El dixo en primeira división, non na Europa League. Totalmente, arrancaría con ese comentario. Bueno, pois estamos xa preto das 11 da noite, polo que vexo en Vigo, tamén en Suecia.
Hoxe non se durme. Hoxe dúrmese ben. Eu penso que hoxe eu vou dormir ben. Porque, claro, aquí son casi as 5 da tarde, teño tempo todavía, despois a cea, tal cual, e despois tranquilamente podo dormir coa medicia e coa seguridade de que o Celta ten alo menos 2 partidos máis en Europa e un deles en Balaidos, ademais de volta. Simplemente, a última pregunta non é realmente unha pregunta para que se xades pitonisos, se o Celta vai gañar, non vai gañar, xa veremos, iso xa o dirá o tempo, agora hai que celebrar a vitoria. Simplemente quero que, para rematar, me digades como vos sentistes o remate do partido. Se podedes explicalo con palabras, ou se non, ou con xestos, ou que sexa preciso, tamén o podo preguntar a quen estea no chat, que estiveron preto de 50 persoas en directo en algúns intres nesta emisión. Moitas grazas a todos e a todas, e, por suposto, a vos los tres. Pero como vos sentistes cando o Celta marcou ese segundo gol que xa deixaba claro que estaríamos nos cuartos de final? Eu, que ao estar en Madrid, entrame moita morriña, porque ademais o seu partido ás 7:15 non pude ir ao bar da Peña Morriña, valga a redundancia, nin pude quedar con ninguén. E claro, mireino pola miña conta, tal, comentando cos colegas, e non era tanto. Pero claro, ao remate do partido, chámame a miña amiga e temos que ir a Friburgo, a ida, tal, arranxo a viaxe como poida, non sei que. Entroume ao subidón de, hostia, pero de verdade que estamos en cuartos de competición europea. Que non nos damos conta agora mesmo o momento histórico que estamos a vivir. Certo. Subíseme todo ao remate do partido, porque... Sí, porque durante o partido eu estaba cabreado para arbitrarse, a verdade. Estaba en plan, temos que gañar sí ou sí, porque que senón vou estar moi cabreado. E sacando o chego do 2-0, dixen, bueno, sí, é susto, totalmente susto. E agora hai que pasar outra máis, partido a partido, pero non hai que darse por satisfeitos, porque se gañamos ao Lyon e ao Madrid no Bernabéu, a tantos equipos que podemos mirar de ti a calqueira. Martín, aí está o consello de Beretiño. Non esteas en Madrid. Verdade, que me concedan o teletraballo permanente, ¿no? Que é verdade. E eu penso que realmente o ambiente, ¿no? que había pola tarde, valía ser un día festivo, hoxe que en Galicia, a xente, pois os bares estaban preparados, a xente estaba vestida, a xente quedou, ¿no? con amigos para ver o partido en bares, de sitios, en tal, e realmente o ambiente era ese, ¿no? Era un ambiente de gran momento. E penso que a sensación que tivemos foi de xustiza, ¿no? De decir, pese a todo, o que tivemos en contra, conseguir chegar onde estamos, xogando como xogamos, porque non é unha cosa de decir pasas porque foi unha casualidade de un non sei que, non, dominando o xogo, xogando ben, marcando ben, estando aí coa xente coa que estás. Penso que esa sensación, ¿no? Que quedamos un pouco todos como quedou Jugla despois de marcar o gol, ¿no? Que quedou como seco, porque miraba un pouco co ollo por se acaso fose un chisquiño fora de xogo ou tal, entón non estaba como moi así, e quedamos un pouco con ese shock de decir, ¿no? Pero temos que darnos conta de onde estamos, ¿no? E realmente, independentemente do que pase, ¿no? Como te decías, que hai que ir partido a partido, pero penso que pasar hoxe era importante para ter esta sensación de fixemos un bo papel, estamos a facer un bo papel en Europa con este equipo. Nunca renunciamos ao que é a filosofía de este equipo, ¿no? Na que todos contan, ¿no? E a que, pois iso, Aspas non sae de titular, pero cando sae dá unha lección, pois eso, ¿no? Ese colectivo, ¿no? Esa colectividade da que falábamos, penso que todos tivemos esa sensación. Iago, por certo, merece polo menos xogar unha final, e que oxalá non conto, non sei se na Copa do Rei do Sevilla xogou, que sería gañou a Europa League. Sería un broche tan estupendo para unha carreira como a de Iago Aspas poder conseguir co teu equipo de toda a vida, co teu equipo co que sempre fixeches o que fixeches, conseguir despedirte, ¿no? A nivel ao máis alto nivel internacional cun título en condicións, pois sería algo, bueno, un broche soñado, ¿no? Para calquera
Para poñer ao lado da estatua que vai ter en Balaídos. Totalmente, ¿no? Sí, Pues sí, efectivamente. A mí gustame máis o de darlle o nome a bancada. A mí tamén, máis romántico. A mí gustame moito máis. Porque non son moi de estatuas, e a mí gustame moito máis o que fan os ingleses, ¿no? De darlle nomes. O retirar o dorsal, que é moito de NBA e tal. O dorsal é moi americanada. É difícil. Sí. Está ben, a mí Despois, a mí non me gusta, por exemplo, o propio León que tiña dorsais de 99, 60. Non son moi fan. Pero un xogador en toda a historia que se lle faga este favor, eu eso. Coido que o propio Aspas tampouco é moi fan da estatua. Seguro que outro tipo de homenaxe gustaría máis. A mí gusta máis o de, como di aí Madia Levo, Iago Aspas stand. É que aparte está, é que está, o sea, xusto a última bancada que queda por facer é a de gol. O sea, que mellor que chamarlle gol Iago Aspas. É que, a ver, é que está aí. Eu é que sou moi... A mí gustame unha boa estatua. Gustame unha boa estatua. Sí, como... Para facer as previas aí. Claro, é que hai un oco aí moi grande preto da rotonda aí dos bares e tal, e unha boa estatua. Unha boa estatua de Iago Aspas como a teñen. Preto do Cor, porque mirei que humanizaron todo, facía tempo que non estaba en Balaídos, é verdade que agora... E penso que vai ser na zona nova que están humanizando, na rotonda que está perto do gol, o sea, da esquina de gol con tribuna. Penso que hai. Unha boa estatua como teñen aí no estadio no Old Trafford, que teñen as estatuas de George Best, Bobby Moore, bueno, non teñen unha estatua aí de que vamos que en Manchester ali. Sí, ten aí os tres míticos dos 70. Pero bueno, eu, Antón, respondendo a túa pregunta inicial, este partido a min a nivel de saúde non me compensa. Non me compensa porque non disfruto. Eu sentín liberación. Porque a pesar de que se nos conseguimos transportar a 2 semanas antes de que empezara a eliminatoria, sabemos que pasamos e que é unha locura pasar a cuartos de final votando o primeiro da liguilla e tal. Espectacular. Pero que o que sentí no partido era que o Celta, bueno, primeiro, xa o partido empezou mal co cabreo polo non penalti. Despois, con Des, xa como sentes esa presión de ai, se non gaño, fago... Quero dicir, que xa era o partido era para gañar do Celta e tal. Sí. Estaba custando marcar, digo, estes cabróns ali nunha contra van marcar con Hendrik e tal, pero non hubo perigo, e ainda así, ata que pitou o final, vamos, non tiña un momento aí na primeira parte cando expulsaron a como se chama o xogador, Diakate, non lembro o nome do defensa do León. Diakate, pode ser? Sí, algo así, ¿no? Sí, creo que a expulsación serán 180, 190, unha cosa... Empecé, oi, que pode pasar, que se pon isto de cara. Niakate, perdón. Sí, pero... Pois, sí, pois foi liberación. Logo puseme vermello ali como se fose de Newcastle, o sea, como un inglés destes na praia. Puseme vermello así... Tremendo. Para mí foi un berro impresionante, deses berros prácticamente de conto de Lovecraft, non? Aí que saen realmente de dentro, non? Algo eldritchiano. Sí. Penso que se escoitou, a lo menos en Memphis, mesmo incluso en Nashville, non? O berro, porque foi impresionante ese sentimento de liberación. Porque o que berraches, Antón? Pois, algo así, non? Algo que saiu... Saiu un pouco como de Cthulhu, non? Pero tamén hai que dicir que o primeiro berro foi un berro de emoción, pero non de liberación, un berro tamén de nerviosismo, porque despois faltan ainda 30 minutos de partido, e isto non está rematado, pero cando marcou... Pero a verdade que dominamos, non deronse, a verdade que non temí pola derrota, está en plan, a ver se marcamos dunha vez, pero... A mí me pasou un pouco parecido, penso que non estiven tan nervioso como en este partido en ningún outro do que levamos tanto de Liga como de UEFA, ¿no? Yo creo que... Pero por iso que decía Joaquín, porque sabes que o estás a facer ben
que en calquer momento, calquer mangallón destes, pues se planta, te marca un gol, quedando 10 minutos, claro, era unha cousa que podían pasar moitas cousas feas, non? Nese momento, aínda que dominásemos, porque nos pasaba un pouco o de sempre, non éramos quen de... Costaba, sí. Ese segundo gol custaba moito, é verdade que tamén, a ver, Grave é un porteiro bastante bo, xa o era cando estaba no Mallorca, e realmente era unha cosa que custaba, non? Entón, claro, ese segundo gol pues, xa foi dicir, vale, pero é verdade que é un partido que non o pasas ben como espectador porque claro, és consciente de que poden pasar moitas cousas malas, non? Bueno, que non pasaran, pues tamén por iso falaba, non? De xustiza, non? Desa liberación de decir, vale, pues non sempre cando tes todo en contra consiguen, non? Facerche a vida imposible, non? Penso que é algo que a eles mesmos lles ve dar tamén moita moral e moito ánimo para o que ven, non? Penso que tamén eles pensaban que o partido complexo, que a aventura complexa ia ser esta primeira, e xogar a partir de agora coa sensación de facer ben as cousas, pois penso que vai ser diferente. Sí. Decían por ali que... Perdón. Decían por aí que Tagliafico, non? Que Taglia é cortar, non? Que cortar, Taglia é cortar en italiano. E Fico ven de ficar e Fico en octavos de final. Veña, seguinte. E ademais un cartón vermello final por dissent, que din en inglés, non? Entón, bueno, sí, foi liberación, foi realmente ledicia e celebración, e por iso quero darvos as grazas por pasar estes, ia dicir minutos, pero realmente moitos minutos, porque levamos unha emisión xa prácticamente coa duración dun Bar Celeste normal, pero é que non é un Bar Celeste normal porque é un directo europeo e, ademais, para celebrar que o Celta está entre os 8 mellores da Europa League e agora agarda en Alemanha o Freiburg. Bueno, supoño que o movimento celeste vai ser tan impresionante ou máis nese caso. Non sei se tedes algo final que dicir, senón rematamos o programa. Creo que Martín si ten unha cousa que comentar. Dúas cousas. A primeira, menos importante, vichedes a camiseta que sacou pola Reconquista o Celta? Sí, a ben hoxe. Está moi chula. Intentei pasar polo chat, pero non me deixa dende YouTube. Non sei por que nos amosa os colores da cidade. Sí, é unha semellante a que se sacou vermella e branca. Pasoula por privado, Antón. Chulísima. Eu estou aí a ver se... Porque eu xa tiña ganas da vermella blanca, pero é unha cosa nova que sacaron e aínda penso que non está ben distribuída. É branca? Tengo pescozo, así que me gusta. Branca e vermello. Como co escudo da cidade. Son cadrados, branco, vermello, branco, vermello. E a verdade é que está moi ben, está moi ben diseñado. Non chega a ser a de Croacia, porque son cuadros moi grandes. Porque son cadros grandes, non? E do outro vermello, menos intenso, pero sí, ten boísima pinta. Eu de quentada seguramente a pille. E nada, segunda cousa máis importante, Gonzalo Paciencia, o noso colega Gonzalo, estivo en Hiroshima, pero agora está de volta na primeira liga portuguesa, está no Santa Clara. Non teña nin idea. Así que aí queda. Pois non atopo esa camisola, senón a poría aí, tentaría poñela, pero non... É que o puxeron polo... Caíuse a web, creo, porque antes íame e agora pon un contador de 13 horas. Pon un contador, precisamente, quería ver se... Mira, teño captura de pantalla por se queres paso chat por privado. Se tes captura, podemos metela aí para... Podemos metela, sí. Podes meter o escudo do Friburgo un pouco tamén, agora. No, o escudo do Friburgo mellor non o metemos por esa razón. Paso xa por Instagram, Antón, se che serve. Pero bueno, para rematar, senón... aquí está, sí. Pois vou poñela para que a vexamos e con isto rematamos o programa, a ver se vai. Sí, penso que sí, porque está... O que dindo marketing do Celta é que a división de marketing é moi boa, O sea... Foi un bon momento agora, Aquí está. A ver. A mí pareceme preciosa, O logo está integrado, polo menos, non é tan feo.
Sí, o logo ten que estar por razóns comerciais, pero bueno, pues está mellor integrado que noutras ocasións, non? Así que Había rumores de que íamos cortar con Hummel ao finais de tempada e que colleríamos, pero rumores dos mentideiros e tal, e que voltaríamos a Umbro, que non sei como anda. Pois a mí gusta esa Hummel está a facer un bastante bo traballo, penso que... A mí este ano gustaron, o ano pasado non tanto, pero sobre todo non tanto xa no deseño, senón por, os últimos anos de Adidas había problemas coa disponibilidade, quero dicir, éramos un equipo máis dentro dos milleiros que leva Adidas, non? Pero Hummel penso que tratounos moito mellor e soubo moi ben tamén facer deseño sempre que tiñan unha certa conexión, non? Tanto co equipo como coa cidade, non sei, eu non estou descontento realmente. A mí é de Miami deste ano molame moito. Eu voto de menos o logo de Citroën ali, pero despois de votar o Lyon, de votar o Lyon, Jorge non patrocina nunca máis. Bueno, é iso que hoxe xogamos con Cabreiroa, non? Que non xogamos con Galicia, non? Sí, non sei se... Por o regulamento francés, sí. Non permiten bebidas alcohólicas, imagino. Mesmo que sexan 0.0. De feito, nos Estados Unidos, para mercar cervezas en alcohol, hai que amosar tamén o carné de conducir. Isto non ten ningún sentido, pero é porque, como ten un pouquiño de alcohol, pois entón... Necesitas os 21 anos tamén. Hostia, non o sabía. Bueno, pois moitas grazas aos tres. Martín, grazas por pasar aí. Non estaba preparado ou programado, pero grazas por pasar un tempo connosco. Que va a ti, a vos, por desquitarme un pouco a adrenalina, porque estou aquí no piso subíndome polas paredes como a meu gato e non sabía que facer, a verdade. Agora xa podo dormir mellor. E nada, esperemos que este señor da imaxe poda seguir no clube moitos anos, porque é o artífice das alegrías en gran parte que estamos a vivir. É un placer, esperemos que con este calendario bastante bo que se nos ve en riba siga a xeira de vitorias en Liga. Así que nada, un placer. Pois o mesmo digo, e tamén, Joaquín, grazas por estar aí. É unha forte aperta a túa moza, porque cando eu dicía 35% de posibilidades de pasar o Celta, ela dicía 50%, e tiña ela toda a razón. Díxome iso, Cando pasamos, dixo, I told you. Pois sí, tiña razón. Pero bueno, sí, pero bueno. Pois nada, moitas grazas a ti pola charla, unha aperta a Jorge e a Martín. E agora pensando no Alavés, toca agora, Celta Alavés. Sí. Pois temos que redondear aí a xornada, pero bueno. Chacho, pero... Bueno, iso fixo unha gorda aí. Non chegou a tempo o Chacho. Marchou antes. Bueno, ese é un tema, O tempo pon a cada un no seu lugar, En fin, unha aperta a todos. Unha aperta, Joaquín, e tamén Jorge, que dixo paso uns minutiños e finalmente quedou pois máis dunha hora por aquí con nosco, con esa, ademais, eso que é un suéter, é un xogador novo que sacaron agora, así, un hoodie que pon aquí Celta e ten aquí o escudo como partido. É unha cousa que faceron coa marca esta de el Pulpo, que é a suadeira que agora sacan é a que levan cando saen dos vestiarios ao campo, digamos que é a previa, non? E a sacaron así en colaboración, así é máis de vestir, menos deportiva, pero bueno, tamén aí estaba como foi unha cosa que me agasallaron os meus fillos hoxe, pois tiña que xa estrenala e nos deu nos sorteo. E ademais de que xeito. Noraboa, Jorge. Noraboa, claro que sí. Noraboa, e bueno, grazas a todos e a todas por estar aí no chat, polos comentarios, polas preguntas, pola celebración conxunta, e agora non queda máis que despedir con ese berro celeste que non será de Lovecraft, pero sí que ten que ser o suficientemente forte como para chegar non só a Friburgo. Claro, non só o partido fronte o Alavés, senón o partido fronte o Friburgo. Preparados? Veña. Preparados. Como sempre, o de sempre. ¡Alá!
Celta! Camiño a